Benvidos a Santiago Si. Hoxe imos falar con Luís Gallol, que está a expoñer nestes días na Fundación Torrente unha serie de retratos, de fotografías. Con Luís hai que falar de moitas cousas, con Luís hai que falar da súa obra, del e da xente que fotografía, porque ao final do que imos falar é de persoas, de arte tamén, pero moito de persoas. Luís Gallol, benvido. Hola, Carlos. Como estás? Ben. Antes de falar de todo isto, non? De todo isto dos retratos, da exposición que está na Torrente ata o vindeiro 11 de febreiro, esta entrevista para min sería algo así como nunca é tarde para facer o que a un lle gusta, non? Exactamente, eso foi justamente o que me apareceu na cabeza cando no momento en que vin que a xubilación se me botaba en riba e dicir que vou facer, non? Aparte que ti que traballas toda a vida en Televisión de Galicia, Sí. non? Eu coincidín con Luís moitas veces. Ti que traballas toda a vida, claro, ao final ti estás nun traballo onde estás sempre ao lado de xente, onde sempre tes novos proxectos, un traballo como moi dinámico, Sí, non? sí, Entón, sí, no teu caso era, e agora? E agora que fago? Que fago todos os días da miña vida? Exactamente. Pois en lugar de ir todos os días ás 12 a unha cafetería e toda a cousa, e levar unha rutina a que non estaba habituado, eu estaba habituado, como diste, a un traballo moi dinámico. E dixo, pois vou facer exactamente o mismo que facía antes de entrar na televisión, que era fotografía. Entón, recuperaches, que a mí o que me parece máis chulo, non? Sí. Recuperaches algo que quedara aí. Sí. Moitas veces a xente di, que ahora me teño que dedicar a isto, entón renuncio. No. O chulo da tua historia, non, aparte do que ti fas, é que por que renunciar? O mellor hai outro momento para recuperar, non? Sí, justamente, aparte de que dices, bueno, pues recuperes unha afición que tiñas de antes, unha afición que incluso foi profesión durante bastante tempo. Tuve un laboratorio, tuve unha escola de fotografía, cando apareceu a oportunidade de entrar na televisión, pois entrei na televisión. Non fixen moitas fotos, a verdade é que prácticamente se poden contar casi cos dedos dunha man as fotos que fixen interesantes nesa época, pero cando apareceu a xubilación dixen, pois agora hai que facer hai que tomar as cousas en serio, e incluso en lugar de rendir como un profesional que tes que facer sota, cabalo e rei, vou poñer en cuestión todo o que sabía de antes, vou no volcar e vou no empezar de novo. Claro, aí foi... Mudaran os formatos neste tempo. Mudou o sistema, que de feito que cando fun a unha tenda de electrodomésticos, que se non era unha tenda de fotografía onde se vendían as cámaras, dixen, bueno, quería mirar unha cámara de fotografía, e me dice, de cantos megapíxeles? Me parece que non falamos o mesmo idioma. Bueno, a partir dese susto que foi un pouquiño curioso, non? Introducime nese mundo, un pouco a pouco. Como dice un fotógrafo do País Vasco, o paso do analóxico ao digital foi un auténtico calvario. Ben, un calvario ben empregado, porque no momento en que te sintes cómodo co novo sistema, xa non tes excusa, e xa podes empezar a facer as cousas como... as ideas xa as podes poñer en práctica porque xa controlas a linguaxe. Porque a mellor ti sabías moito de líquidos e de revelado, e do cuarto oscuro e todas estas historias, pero non sabías nada de o que diste de Photoshop ou de Megapixel. Non, nada en absoluto. De feito, pois cando levei a primeira foto a imprimir, a sorpresa era que non era tan bonita, non tiña tanta resolución como eu pensaba, non? E que me dice o do laboratorio, pero usted que resolución lle puxo no Photoshop? Pois non teño nin idea. Claro. E mirei que estaba a 75, e dice, non, que mire, deu mínimo 300. E, bueno, pois estaba como bastante por debaixo do que tiña, o sea, bueno, 75, 150, 300, pois a Pero cuarta tamén parte. che digo, Luís, que é o que a mí máis me interesa moito o que ti fas, que chulo, que bonito isto de nunca é tarde para aprender, non? Nunca tarde, vamos a ver, justamente, aí está a cuestión, aparte de frases de tipo, como se chama, eu non busco encontro, que eso era de Picasso, que a inspiración me tope traballando, toda a cousa esta, é que justamente no momento en que ti tes unha certa solvencia, non moita,
unha solvencia técnica, é justamente no momento en que estás preparado para aprender. De feito, en cada foto que fago, aprendo. Porque se queres chegar a facer unha foto coa idea de que eu xa sei facer cousas, non, mira, ti o único que sabes é aprender. Claro. Bueno, pois esta persona non tengo quer decir que eu miro para penso na persona ese e digo, pois o que teño que facer é esta estrategia de iluminación, poñerlle isto na man, ou que leve isto outro e tal, e chega o momento de facer a foto e non hai nada deso. Hai parte do que ti pensabas, non? Hai parte do que ti pensabas, pero eso é un punto de partida, non? E a partir de aí empezas a sesión, empezas a falar con ele, e eso é o que estás aprendendo, a tratar coa xente e a resolver. Bueno, quizás para min o máis importante que penso neste caso é que un retrato pártese dunha boa idea e quitas o que sobra. E o que sobra é o 99%. Claro, sobre todo nos retratos que normalmente son eso, é case a persoa espida, non? Ti, a verdade é que renuncias moito ao artificio nas tuas fotografías. Son sobrias. Dende o fondo, sempre hai algo por diante, non? Si, non, vamos, que o que lles pido que traigan algunha cousiña. Algún elemento. Algún elemento, unha cousa máis que nada que, como diría, para que lles dé a seguridade, para que teñan algo con que defenderse do que teñen diante, que o que teñen diante é un ambiente absolutamente hostil. Vamos, eu comparo como o salón dun dentista. Bueno, xa me contarás se te sintes cómodo no salón, en fin, estás en merced de... Sí, a min gustame, a min eu estou moi contento co meu dentista, pero eu son raro, Bueno, co-dentista, sí. Pois así, digamos, eles teñen esa cousa así familiar, digamos, unha especie de talismán, non? A partir de aí xa, esa seguridade que lles dá ese trebello, pois entro eu, empezo a falarlles de cousas dos tempos pasados, se é que o coñezo, non? E se non, porque algunha xente a fun conocendo nas exposicións. O sea, Norlo Suárez, poñamos por caso, Diz, outros non, outros como Carmucha ou Antonio Otero, son compañeros do Fotoforum. Porque o Fotoforum tivo moito que ver, claro, vamos a ir ordenando a información. Sí. Claro, Luís fora fotógrafo, incluso tiveron unha escola de fotografía, tal, deixa todo iso, vai a algo un pouco máis seguro, pero non aburrido, que foi traballar na Televisión de Galicia, da axudante de realización, anos. É un gran tipo, aparte, no seu traballo, pero isto xa é unha opinión miña. Unha opinión miña que moita xente comparte. Favor que me faz. Que moita xente comparte. E xubilase, e nese momento decide retomar esa historia da fotografía e o Fotoforum ten moito que ver nese momento. Sí, o Fotoforum que en principio era simplemente un grupo aberto, agora xa somos unha asociación e tal. É que sodes unha chea de xente. Somos unha chea de xente. Digamos, para min é como unha especie de ecosistema onde todos podemos medrar, pero medramos de feito, porque se un fai unha cousa estimula os demais a superarse e así sucesivamente. Isto é como unha especie de reacción en cadea que incluso, hai todos os meses un tema, o tema deste mes foi imitar a Weston. Bueno, Weston, sabes que un día empezou a traballar con pementos e con coles e toda a cousa porque non podías salir fora, pero saliu por aí. Outro día, calquera cousa. Unha vez, acórdome de que o tema foi o silencio. Ti xa me contarás... Como fotografías o silencio. Exactamente. Bueno, o silencio, o fotografías estrujando os miolos e dixen, cale a negación do silencio. O sonido. Claro. Fixen unha foto que unha man a punto de premer unha campana destas que hai nos hoteles para chamar o mozo, botones, non? Sí. Bueno,
E o bo que tedes no Fotoforum é que, aparte, o voso traballo moitas veces forma parte de exposicións colectivas. Exposicións colectivas, sí. Eu lembro unha na igrexa da universidade que fixerades. Sí, que foi sobre o mundo líquido. Sí. Non me acordo de quen acuñou o término estaba ali falando, leí moito acerca del, pero non me acordo do seu nome. Que ademais que foi unha exposición bastante brillante. É sorprendente como xente da que non coñeces nada, de repente aparece aí unha creatividade impresionante. E no teu caso, como atopaches, non digo que isto sexa o definitivo, non, do que estás a facer, pero como atopaches que o teu espazo onde mellor te moves son os retratos? Pois mira, por inercia, porque xa na primeira ocasión que foi Compostela imita aos pioneiros, pois eu escollín a Nadar, que é un fotógrafo francés, que fotografiou a moita xente da súa época, entre eles a Víctor Hugo. E na seguinte ocasión, que foi Campus Foto, dixo, que fago eu, que era sobre a universidade, que fago eu sobre a universidade, e mira que intentei cousas por aquí, deille voltas por todas partes. Pero non o vías. Pero non o vi, hasta que chamei a un compañeiro que fotógrafo que estudiou aquí na universidade en medicina e agora está xubilado. Dixo, pois mira, que mellor cosa que un xubilado da USC. Ajá. Por certo que nesa exposición había obras absolutamente brillantes de verdade. É dicir, sí, o nivel do Fotoforum é alto, sí. É alto, sí. A xente esforzase moito. Moito, de verdade, o sea, que non é, o sea, todo o que se fai, como diría o Arguiñano, ten fundamento. Sí. Pero un fundamento serio e sólido, non? O sea, A xente o toma moi en serio, non o toma como un hobby. O toma, a ver, para moita xente é un hobby, pero sempre se enfrentanse a ese hobby dun xeito moi profesional. Dicir unha cousa, estamos a falar con Luís Gallol porque ata o 11 de febreiro podese ver na Fundación Granel unha serie de retratos a xente máis anónima, retratos a xente moi coñecida da cidade por pintores, retratos a xente tan coñecida como pode ser Farruco, ou, bueno, José Luis Bernal, ou María Solar, por exemplo, ou Camilo Franco. Que bonita a foto de Camilo. Sabes que che vou dicir unha cousa? Mira, durante moito tempo... Corríxote. Por que? Por que Torrente Ballester? É que dixen? A Fundación Granel? Ah, non, na Fundación Granel non, na Fundación Torrente, que na Fundación Granel hai cousas moi chulas, pero é na Fundación Torrente, na Rúa do Vilar. Rúa do Vilar. Rúa do Vilar, Fundación Torrente ata o 11 de febreiro. Pois sí. E che dicir unha cousa, que durante moito tempo, me dixeches, Carlos, tens que vir que teño que sacarche unha foto, Eu, sí, Luís, perdón, e ao final, por unha cousa ou por outra, fomos deixando. Pois agora... Acabo de ter moita envexa, a ver, as fotos son moi bonitas, pero a foto de Camilo Franco é tan bonita, tan bonita... Pois, digamos que hai moita xente que a partir de que veo estas fotos, pois eu tamén quero unha foto de... Ahora, digamos que, como é outro, a vellez pirolas, non? Bueno, non é que sea vello, pero casi teño 68 cumplidos e casi un pouquiño pasado, non? Pero que xa entenden que a linguaxe que teño resultalles cómodo, non? Acolledor, que é precisamente o que trataba, non? De que a xente se sentise cómodo diante de min. Annie Leibovitz dice que tal cousa non é o que la busca, ela busca sacar. Dice, porque eso de poñer a xente cómoda, facer que a xente se sinta cómoda, non é o que busco. Vale, pois, e ela que busca? Ela busca sacar o que... Ela di unha cousa parecida ao que penso eu. Mira que é sorprendente. Dice, cando lle digo a alguén que o quero fotografiar, en realidade o que quero facer é coñecelo. Ajá. Ben, dice, fotografío a xente que coñezo, vale, perfectamente, non hai problema ningún. O que pasa é que a mí me interesa moito sacar o que esa persona pensa de sí.
Vale. Que incluso en algún É caso... que ela é moi do artificio, por eso chamaba... A ver, ela ten unha serie de fotos que non teñen nada que ver co artificio, pero despois moitas das fotos de Annie Leibovitz teñen un punto como moi artificial, e ti es todo o contrario, ti es a absoluta limpeza. Sí, a sobriedade, que a mí me encanta que a xente, digamos, é como poñerlle a un sofá, calefacción, se é preciso, o que queren beber, non sei, ou nunha palabra, ponte cómodo. Sí. Eso que... E cando estés cómodo, vouche sacar a foto. Exactamente, que cando ti penses que non eres fotogénico. Eso para empezar. O sea, para seguir. E aparte de eso, que disfruto enormemente e incluso sufro enormemente cando estou facendo a foto, porque teño a dúda de que estarei facendo as cousas como é debido. Bueno, isto é unha cuestión que todo o mundo se formula cando está a desenvolver un traballo creativo, non? A dúda continua. Hoxe estamos a falar con Luís Gallol, que está a expoñer na Fundación Torrente ata o vindeiro 11 de febreiro, Fundación Torrente, Rúa do Vilar, pois ali unha serie de retratos que pagan moito a pena. Non perdan a oportunidade de visitala, porque tamén visitala pode ter unha sorpresa, pero isto falarémolo, imos facer un pequeno parón nesta conversa, imos a Librería Couceiro, e despois contáranos Luís cal é a sorpresa que pode ter se vostedes van visitar esa exposición. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Hoxe na Librería Couceiro temos unha chea de vidas por contar. De vidas, de músicos, de historias. Pero ningunha novela. É que gústame sempre facer fincapié nestas cousas. Sí, porque sí é certo que normalmente a meirande parte das obras que presentamos en ser narrativa. Non. Bueno, moitas, non? Sempre hai algunha, sempre hai algunha, pero o certo é que é pero... moi rara ocasión na que hai 3 novelas, por exemplo. Non, pode ser 2, sí, porque normalmente algo infantil ou juvenil, claro, sí. Pero por romper eses tópicos, non? De que a literatura solamente son solamente a novela. Pois non. Non, para nada. Un pouco biografía, relatos. 2 biografías e relatos breves. Sí. Pois comezamos cunha biografía, neste caso música. Chané. O nacemento da música popular galega. Chané é realmente o nome de José Castro González e naceu en Santiago no 1856 e faleceu na Habana no 1917, pero é considerado un dos, bueno, dos pais realmente da música popular galega, non? Hai unha cousa, bueno, el fixo colaboracións, por exemplo, con Curros Enríquez. Hai letras de Curros que unidas á música de Chané pois deron lugar a cancións moi fermosas, e hai unha cousa que di Xoán Carreira no prólogo, que é precisamente as cancións de Curros e Chané chegaron a ser un formidable instrumento de normalización e revitalización da lingua galega. Emigrou a Habana, entón el gustaballe moito a mestura entre a música galega e sobre todo as sabaneras, en concreto, non? Nunca te conté que a mí gustame moito as habaneras. Si, isto a xente non o entende. Cando digo non entenden. A mí, sin a mí... Por que non o entenden? Non sei, a mí unha coral cantando... Non, a mí unha coral cantando habaneras é algo que me gusta moito, sí. Bueno, pois mira, dalle un repaso a isto, porque ademais trae, xa ves, incluso as partituras, trae letras, trae, a verdade que... É unha biografía editada por a Central Folke e a verdade que está é unha biografía das que son doadas e agradecidas para ler, porque ven absolutamente chea de fotografías, documentos, o que dicía María, partitura, unha noite na Ira do Trigo, por exemplo, cantiga gallega, pon aquí, con texto de Curros Enríquez e música de Alonso Salgado. Se ao final tiña razón, o que aquí, se dicía, foi unha mezcla de... Cantiga unha noite, texto de Curros, música de Chané. O que di aquí, na contra deste libro de Chané, di o apelativo Chané está ligado para sempre á historia da música galega. Nin nome, nin apelido, este alcume pertence a unha linaxe de músicos personificado en maior altura por José Castro González, que é Chané, que era un gran amante da música. Ela que ao principio di, a ver se o atopo, por aquí dicía, falaba da música, xusto, aquí di,
que a música di unha arte bela, a máis bela de todas as artes, e depois di non, bueno, o di en castelán, no es balde, eres tú la única a quien llaman divino arte. O sea que un canto, nunca mellor dito, a música, esta biografía de Chané, o nacemento da música popular galega, Compostela, A Coruña, a Habana, de Sixto Gómez Echemendia e Alberto Cancela Montes. Un musicólogo galego e un filólogo cubano. Ah, aí cobra todo sentido. Seguimos con biografías que non son biografías. Bueno, non é biografía, te razón, a ver. Pero conta un cacho da vida de... Claro. Sí. O Morto asinado e outros contos de María do Carme Krukenberg nunha edición de Mercedes Queixas está, supoño que te refires ao que é biografía, que non é biografía, porque estes relatos pois si teñen moito que ver coas vivencias da autora. Sí, e sobre todo que contan algo de... biográficas, pero sí que teñen algo... Neste caso, por exemplo, o Morto asinado e outros contos, aquí reúnense dous grupos de relatos breves. Son 15, non? Non, son 15 máis 7. Máis 7. Vale, son os 15 que foron iniciativa dela con tiraxes de 100 exemplares, numerados e asinados. Esta é a parte biográfica. Entón, entre 1998 e 2012, María do Carme Krukenberg o que facía era regalarlle as súas amizades cada ano un pequeno conto que ia editado por ela. Relatos breves, tiradas eso, de 100 exemplares numerados e asinados. Iniciativas Gutenberg. Era donde os imprimía, non? E entón eran 100 exemplares numerados e asinados que ela agasallaba as súas amizades. Pero máis tiñan, bueno, moita delicadeza, decir, levaban ilustracións de Ballorens, de Mercedes Lence, de Gonzalo Suárez, de Antón Goyanes e da mesma autora, non? E aparte diso, no ano 99, o Concello de Vigo, xunto coa Unión Comarcal de Comisións Obreiras de Vigo, con motivo do Día das Letras Galegas que se dedicaba aquel ano a Roberto Blanco Torres, fixo unha recopilación de outros 7 relatos breves. Entón, nesta obra o que se publican son eses 15 que ela agasallaba individualmente, máis os 7 que publicara inicialmente o Concello de Vigo. Pois O Morto asasinado e outros contos de María do Carme Krukenberg, con edición de Mercedes Queixas Zas. A verdade é que é moito máis que un libro de contos, recolle todos eses pequenos contos dos que falábamos e un pouquiño da... Que se vexa un pouco realmente o que ela facía, este era o releto e a portada, era o que falamos antes, era como unha folliña, pero bueno, con moita delicadeza. Efectivamente, digo que ela agasallaba as súas amizades entre 1998 e 2012, e que despois tamén estaba esa outra publicación polo Día de Letras Galegas dedicado a Blanco Torres. E dun Día de Letras Galegas pasamos a outro. O actual. Que 19 anos despois, porque se foi no 99... Pois tal cual. No 18, 19 anos despois, as Letras Galegas deste 2018 adícanse a María Vitoria Moreno. Entón, falamos sempre que, bueno, polo menos nos últimos anos van adiantando as publicacións, porque houve unha época na que as publicacións chegaban... Case a semana anterior, sí. No mes de maio, que xa non daba opción nin a enterarse do que había nin do que non. Agora están empezando a publicarse antes. Neste caso é unha biografía titulada María Vitoria Moreno, a muller que dormía pouco e soñaba moito, a cargo de Fina Casal de Rei e Marilar Aleixandre. Entón, este libro é un acto de cariño no que Fina Casal de Rei e Marilar Aleixandre ofrecen un fermoso retrato de María Vitoria Moreno. Eu sempre estou moi a favor deste tipo de libriños que, en principio, poden parecer destinados a un público infantil xuvenil. De entrada, esa é a idea, porque está nunha colección desas, non? Pero que para que todos nos enteremos, verdad, así un pouco do básico, por decirlo de algún xeito. Na figura de María Vitoria Moreno, que é unha gran descoñecida para moito público, penso que é o mellor, paga moito a pena coñecer a María Vitoria Moreno, porque hai que comezar dicindo que non era unha muller galega. Non, naceu en Cáceres. Naceu en Cáceres no ano 39 e naceu aquí, creo que chegou aquí polo 63, pero ademais hai unha cousa curiosa, porque foi, mira, hai unha... No ano, en que ano foi? No ano pouco, 69, pode ser. No ano 74, a Policía de Pontevedra retira o pasaporte por dar clases de galego no Ateneo de Ourense. Sí, foi unha muller que tivo tan claro o seu compromiso con o noso idioma, ela chegou a Galicia e fíxose galega, ou polo menos sentiuse identificada ca nosa cultura. Por exemplo, ela chegou no ano 63 e no ano 73 xunto con outra xente, entre eles, por exemplo, un deles era Alfredo Conde,
pois abriu unha librería en Pontevedra que se chamaba Xuntanza, que incluso pois comercializaban libros prohibidos naquela época. Me gracia que din, porque bueno, falaron, as autoras falaron pois con algúns deses socios daquel momento da librería e din que había unha caixa, que todo o mundo sabía unha caixa que había ali detrás, que era a dos libros prohibidos, pero sabía todo o mundo que hasta sabía a policía, e entón unha vez ao mes viñan e retiraban a caixa, pero aos poucos días devolvían a caixa, e nunca faltaba ningún libro. O sea, hai que pensar se os levaban para ler eles tamén ou... É que houve un tempo non moi lonxano no que os libros estaban prohibidos e iso é o peor que lle pode pasar a unha sociedade que a súa cultura estea prohibida. Hai unha anécdota que a mí fixome moita graza que isto, aquí agora non o vedes, isto é un carné vitalicio que autoriza a María Victoria a viaxar nos autobuses Castromil por toda Galicia. Pero chamou moita atención que gustame moito que para María Victoria Moreno, artista escritora. Artista escritora, claro, estamos falando do ano 92. Sí. No ano 92, Antonte, claro, artista escritora. Pois o que dicíamos, que en principio está pensado para un público xuvenil, pero que se queredes un primeiro achegamento á figura de María Victoria Moreno, a que este ano se lle dedica o Día das Letras Galegas, pois nada mellor comezar con este libro. María Victoria Moreno, a muller que dormía pouco e soñaba moito, de Fina Casal de Rei e Marilar Elixandre, editado por Xerais. De Galaxia tiñamos O morto asasinado e outros contos de María do Carme Krukenberg, con edición de Mercedes Queixa Estás, editado por Galaxia, e Chané, o nacemento da música popular galega, Compostela, Coruña, Habana, de Sisto Gómez e Alberto Cancela, editado pola Central Folque. A ver se variamos para sempre, a semana, sempre temos algo novo que contar ao redor da literatura ou dos libros en galego. Ata a vindeira semana. Mira, a sinopse é dicir, a historia é que 4 personaxes se montan unha festa, punto, non? Eso é que vai ver o espectador, vai participar dunha festa na que vai haber música en directo, música enlatada, vai haber o que pode atoparse en calquera festa, non? O que pasa é que se fala, eso é a vía directa, logo tangencialmente unha metáfora do que nos está pasando, non? Fala desta idea que nos venderon, non? Desta cousa tan pura de, bueno, xa está, estamos nacestedes coa democracia, isto xa vai como un tiro, non? Vai ser super fácil, porque xa houve xente que se preparou para eso, e vos, con que fagades o que tedes que facer, vos portades ben e tal, xa está. Formo parte da Asociación Teatral Farrapo, que é unha asociación de teatro amador, e fixemos un primeiro espectáculo, foi ben, e entón xa acabou un e xa teño ganas de entrar noutro, non? A veces, incluso antes de acabar un, xa teño outro en mente. E nada, despois de acabar ese, fixemos unha pequena convocatoria para un obradoiro duns días, e viñeron estas 4 persoas que agora forman parte da Feroz, e o obradoiro foi moi ben, e dixemos, bueno, aquí hai algo. Eu tiña unha idea, dende había un tempo xa, para montar algo, o concepto, basicamente. E dixen, bueno, pues, probablemente sexa o momento de sacar isto adiante nun circuito profesional, pero, bueno, a premisa era non ter a preocupación de si a ser rendible, si a xente ia querer mercar a entrada para ese espectáculo, non queríamos falar desto, non? Sí que me interesa falar de cousas que nos tocan directamente, creo que é onde se atopa máis facilmente a verdade, non? Este espectáculo fala realmente de nós, non? Dun xeito así un pouco global, extraído, con experiencias persoais e non, con cousas inventadas e non, pero fala de nós, da nosa vida, entón así sí que é máis puro todo eso, non? Sí que sale de nós e vai directo, e ademais é un espectáculo como moi artesanal. Bueno, hai moita reflexión detrás deste espectáculo, por exemplo, detrás dos outros. Eu, os de Matrioska non nos dirixín, escribín Managüí, pero non dirixín ningún deles, pero sí que a liña é bastante parecida. Bueno, nos reflexionamos sobre un tema do que queremos falar, e eu creo que toda esa reflexión se traslada directamente ao público, non é inevitable
tamén ten que ver con esa sustancia do poético, non é un recital poético, pero hai algo de poético aí, hai algo de estética, hai algo de testemunho real. Entón, todo eso sí que Remexido dá unha perspectiva distinta da realidade e eu creo que é normal que te deixe pensando porque te plantexas as cousas dende un punto diferente. Hai cousas que veñen do entrenamento actoral e está moi ben, e hai outras que veñen da vida e tamén está moi ben. Neste caso, estas 4 persoas son perfectas para traballar xuntas, ademais coñecíanse de antes, son amigos, agora somos todos amigos xa despois de tanto tempo, e traballan, é como unha explosión todo, hai unha enerxía aí que flúe e que fai que todas as outras cousas que son máis técnicas, que o mellor, bueno, está a metade e metade, Inés e Gustavo si fixeran teatro de antes, e logo están Lolo e Bea que non, pero as cuestións técnicas púlense enseguida cando hai algo que contar e sabemos como queremos contalo, non? Que o que pasa aquí. Casi sempre penso isto para min, non? Como me gustaría verlo a min, e a min neste caso After Party pensei para que falase dunha xeración que, bueno, non sei se atopamos a vía para comunicarnos realmente, non? Porque sempre se fala da posverdad, todo isto, todo este envoltorio do que realmente é a nosa vida. Somos nosos que estamos no medio de toda esta batalla, non? E sempre se utilizan as palabras en contra nosa, non? Para convencernos, para facernos estar quietos. Utilizar a palabra para o contrario debería ser sanador, non? Debería ser unha arma para nós. Entón, bueno, a arte é unha arma tamén, non? E eu creo que chega o momento de empuñala, de tomar a iniciativa, non? Estamos como moi parados. Hoxe no programa estamos a falar con Luís Gallol, que está a expoñer na Fundación Torrente pois unha serie de retratos, unha colección. Cantos retratos son, Luís? Son 41 retratos. 41 retratos de diferentes persoas, de diferentes ámbitos que se poden ver na Fundación Granel, na Fundación Torrente, que manía que a Fundación Granel teñose, Fundación Torrente, Rúa do Vilar, ata o vindeiro 11 de febreiro. Antes de contarlles a xente o que pode suceder cando vayan visitar, eu había un tema que tamén quería falar contigo, por riba, porque forman un pouco parte da túa intimidade, pero ti nestes anos tiveches algún achaque de saúde. E nin eso fixo... Xa, non, precisamente. Quería tratar este tema basicamente por iso, porque ás veces buscamos como excusas, non ante a dificultade, non? Excusas de como vou facer isto, se estou canso, como vou facer isto, e tal. Pois ti, que tiveches un achaque de saúde, non deixaches de facer o que querías. Non, precisamente, eso motívate moito para... faite esquecer ese problema, non? O sea, que en vez de ser unha excusa para non facer, para ti é un motor para seguir facendo. Para seguir facendo, porque además esqueces ese problema, non? Que incluso hai moita xente que me di, pero vamos, ti non tiñas este problema? Pois sí, pois non o parece, non, é que isto, como decía a Frida Kahlo, isto dame alas, non? Eso, en fin, home, precisamente, entre outras cosas, o retrato foi o meu refuxo porque a min gustame moito facer foto pola rúa, non? O que se pode chamar así en inglés, street photography, reportaxe, toda a cousa esta. Bueno, para o reportaxe, para o fotodocumental, non teño especial talento, non? Pero para andar pola rúa o que se chama o obxecto encontrado, toda a cousa esta, pois sí. Pero que ao perder estabilidade na marcha, pois dixen, pois mira, pois o retrato, aparte de que tamén foi, digamos, o retrato que me escolleu a min. A ti, non sei se estou á altura desa chamada divina, pero... Bueno, atopaches unha boa comunicación un co outro. Sí, exactamente, sí, justamente, non? Bueno, pois teño un pequeno sitio para facer fotos, un localiño así tal, que vou, incluso o material é prácticamente un material de segunda man, un material reciclado, vou ás tendas e miro por internet todo o que poda haber e tal,
non son partidario de meter moito material, porque canto máis material metas, estás metendo como unha especie de barreira psicolóxica que non te deixa fluir no... E aí o importante son as fotos. Aí o importante son as fotos. Mira, o que estábamos a falar, retratos que se pode ver ata o 11 de febreiro na Fundación Torrente, na Rúa do Vilar. Unha serie de retratos que Luís lle fixo a 40 e pico persoas durante un tempo e agora están ali expostos. Pero, si vas visitar a exposición e tes a sorte de que o fotógrafo, ou sexa ti, andas por aí, que pode pasar? Pois que lle podo facer un retrato. Si lle apetece a persoa, non? Sí. A condición é que me deixe ou ben expoñelo ou ben publicalo, porque... Nas redes, que ti eres moi activo nas redes, Sí, son activo nas redes, pero vamos a ver... Activo nas redes refírome como a túa labor de fotógrafo. Sí. No, pero vamos, Foucault Reyes, que é o presidente do Fotoforum, dice moi sabiamente que a fotografía é papel. Mira, despois de tanto tempo, pues, bueno, imprimindo eu as fotos ou mandándoas imprimir aí a algún sitio e tal, dei con un sitio aquí en Santiago que no momento que vin a primeira proba, dixen, ostras, efectivamente, estou no bo camiño. A miña solvencia técnica xa me permite tirar para adiante, non? E ver as fotografías ali colgadas, e dice, pues, parece como se non fosen miñas. Que bonitas son. O sea, certamente, pero que bonitas son. Porque isto ti velo na cámara ou vela na pantalla do ordenador, non? Sí. E non é o mesmo. Non é o mesmo. Non é o impresas, enmarcadas. Non, incluso están sin enmarcar, o soporte é un soporte de PVC e os bordes está cortado. O sea, para ti o papel sería o que moitas persoas din as cortinas dunha casa, non? Que ti podes ter unha casa baleira, pero pois unhas cortinas e como que xa cambia. Sí, que incluso, pois, máis que as cortinas... A luz é moi importante tamén, o ambiente, que ti estás dentro. Ti veches algunha ocasión, e non me digas o nome, que isto é moi feo dicir nomes de... Xa sei que non me vas dicir, pero algunha ocasión na que che costara moito sacar a foto que querías dunha persoa? Que incluso hubo un pouco de tensión, pero a tensión a recibo eu, non a exteriorizo, non? Pero eso máis prácticamente foi debido a un pouco a soberbia personal, decir, a foto a teño clara, non, a foto non a tes clara, que incluso... O sea, ti vas como moi seguro do que querías e non saía. E non saía, que incluso chegou a darse o caso de ter rematada a sesión, esa persona, pois, que levaba unha muller que levaba o pelo solto e tal. Isto contáchesmo, que ti ibas como moi convencido de que querías sacar a esta persoa co pelo solto, que era unha imaxe como moi dela, e sacaches fotos, e cando xa estaba rematando, colleu o pelo, fixo un chicho, e dicheste conta que a foto era esa. A foto era esa. É dicir, vamos a ver, a mí me gusta moito citar a Mari Caramés, que é un gran amigo, que dice, o azar é moi importante na fotografía. Dice, o azar hai que invitalo a cenar, facerse amigo do azar, non? E de repente aí tes que algo que pasaches toda a vida aprendendo, practicando, non sei que, chega un momento en que, bomba, se materializa como se fose unha inspiración divina, por decirlo de maneira. Pero vamos, que te das de conta de que esa é a fotografía. En algún caso, pois, hubo que tamén que repetir a sesión un par de veces, porque non quedaba nada conforme as fotos estaban ben, porque incluso estou mirando agora e, bueno, pois mira, pois poderíamos ter exposto esta fotografía. Pero non era o que ti querías. Non, que incluso son beligerante, tozudo, terco, teimudo, a hora de defender unha idea.
porque é o que tens que facer. É dicir, ti non podes andar pensando, consultando aos demais, que pode facer a ti, que se parece. Cada quen ten a súa opinión. Si non volveste tolo, xa que as inseguridades que ten calquera nun proceso creativo. Exactamente. Ti tes como un escenario que é moi teu, non? Ese fondo, esa mesa, esa persoa sentada. Estás a pensar en mudar eso ou seguir? Vamos a ver, quizás a idea de querer mudalo é como unha especie de ambición que chega un momento en que a fuciña na realidade de que eso é o que está funcionando. Vamos a ver, dúas cousas. Enseñei este caderniño a Sofía Moro, que é unha retratista moi boa que traballa en prensa, e me dixo, nunca deixes a mesa. O sea, todas as fotografías teñen unha mesa por diante, excepto unha, que é a de Enrique Mayer. O fondo negro. E a veces que me digo, pero por que non mudas o fondo por outro fondo? Empecé cun fondo gris, pero ao final resulta que o que está funcionando é o fondo negro, non sei por que motivo. E ela dixo que nunca abandonara a Sofía Nunca Moro. abandones a mesa. O meu referente a hora de facer retratos é Irving Penn. Irving Penn, que é o irmán de Arthur Penn, o cineasta. Que, bueno, ten moita variedade de fotografías, pero ten unhas que a mí me gustan os retratos, teñen unha mesa, casi todos, pero fui o co que me quedei eu, a mesa. Decir, a xente apoiada, tal, parece que colles un pouco de seguridade, non? Xa non te sentes tan perdido en medio deste mundo, no momento que estás de pé, non sabes nin que facer coas mans. Claro. Non sabes. E como poño as mans? É o primeiro que che pregunta, non? E si que tes un punto como de apoio sempre o ter a mesa. Sí, justamente, non? Home, pois sí que me gustaría, pero vamos, que... como se chama? Que outro referente que teño para retratos, que Arnold Newman. Arnold Newman traballa en exteriores. Moi famoso unha foto súa do emperador Haile Selassie, no? Sentado no seu trono, é unha fuga enorme dunha sala na que está. Bueno, o retrato que lle fixo a Calder. Bueno, todo o mundo desa época traballou con Picasso, todo o mundo lle fixo retratos a Picasso. E o retrato de Picasso é precisamente así. O sea, é a cara de Picasso. Que bonito, e xa temos que rematar, hai fotos moi bonitas, a de Antía e Antonio. Sí. Antía e Antonio son pai e filla. E que vese sin sabelo, pola mirada, vese, e non somente pola mirada dela, pola mirada del tamén. É que, bueno, ela é diseñadora gráfica, ela é fotógrafo do Fotoforum, pasaron por ali aquel día para outra cousa. E dixemos, pois, empecé xa inmediatamente a argallar, puxen o rato do ordenador, a man esa de madeira e tal, porque ela é diseñadora gráfica, dixen, pois mira, vou non insinuar desta maneira. E así, pois, foi unha etapa moi feliz. Que hai que ir ver a túa exposición. Sí. Que hai que falar con el, porque ele está ali e encántalle falar ca xente, que isto é algo maravilloso que ten Luís, e ten unha conversa moi interesante. É que, se están dispostos, o mellor tamén lles pode facer un retrato, co cal, que mellor. Pero a condición é que me deixen expoñelo ou publicarlo. Claro, para algo, aquí é un 50%. Sí. Luís Gallol, moitísimas grazas. Moitísimas grazas por contarnos, por falarnos moito das fotos, pero por falarnos tamén que a vida dá moitas voltas e podese facer moitas cousas, a pesares das veces de atrancos, e a pesares de ter que comezar de novo a facer algo que o mellor xa tiñas olvidado, que as regras mudaron con todo. Absolutamente. Moitísimas grazas, Luís. Grazas a ti, Carlos. Xa saben, retratos de Luís Gallol ata 11 de febreiro na Fundación Torrente, na Rúa do Vilar. Pagan moito a pena ir vela, son unha serie de retratos magníficos, e a persoa que está detrás pois manter unha conversa con el ou deixarse fotografar a cambio de ou expoñelo ou aparecer na rede, que publique nas redes, pois eso, que paga moito a pena. Retratos, Fundación Torrente, ata o 11 de febreiro. Nos marchamos, continúa na programación de Correo Televisión. Sexan moi felices.